Benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola. Bos días, queridos e queridas ointes da nosa radio favorita, Radio Clementina. Benvidos e benvidas a un novo programa de Micro Aberto, o programa que acolle a todas as persoas que se achegan ao noso centro e que teñen cousiñas interesantes que contarnos. Hoxe celebramos un día moi especial, o Día Internacional da Radio. Así que temos un convidado tamén moi especial, Jacobo Pérez, o alcalde de Caldas de Reis. Bos días, señor alcalde. Benvido a Radio Clementina. Bos días. Moitísimas gracias por invitarme. Señor alcalde, hoxe celebramos un día moi importante para esta emisora, o Día Internacional da Radio, e queremos darlle as grazas por escoller pasar esta mañá pola nosa emisora favorita. Díganos que opina deste medio de comunicación. Pois para min é un medio que ten moitísimo interese e que lle teño moitísimo cariño, porque supoño que como todas as persoas é un dos medios dos que cando nos vamos á cama casi é o último que utilizamos, que escoitamos, que cando nos levantamos pola mañán, cando sonaban os despertadores, fai tempo que non había móviles, despertábamos coa son da radio, e que nos trae tantas e tantas alegrías e tantas novas tan importantes cada día, non? Cales son os seus primeiros recordos da radio? Escoitábase na súa casa? Sí, escoitábase na casa. Eu creo que os primeiros recordos deben de ser no coche, seguramente, os fins de semana, cando iba cos meus pais e co meu irmán, e íbamos pois escoitando algún programa de radio, sería daquela o Carrusel Deportivo ou algo así, pero especialmente, agora que o preguntas, recordo sobre todo cando iba a comer á casa dos meus padriños co meu primo que tiña a miña idade, íbamos xuntos ao colexio e a veces, cando non comíamos unha casa dun, comíamos outro na casa do outro, e recordo que, así como na miña casa aos mediodías, si xa poñíamos a televisión, ali sempre na casa dos meus padriños, sempre a mediodía se escoitaba a Cadena Ser, ademais. A radio e a Cadena Ser. É un recordo que sempre teño aí presente. Señor alcalde, hoxe imos facer un programa moi especial porque os nosos e as nosas radiointes van ser os protagonistas, como non podía ser de menos neste día, claro. Pois sí. Así que prepárese, porque imos recibir en directo chamadas de todas as aulas da nosa escola para facerlle, entre todos e todas, unha conversación moi clementina. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola. Estamos de volta en Radio Clementina, a túa radio na túa escola, e temos xa a primeira chamada do día para o noso alcalde. Bo día, señor alcalde. Somos as nenas e nenas de primeiro de primaria. E gustaríanos preguntarlle que hai que facer para de maior ser alcaldesas ou alcaldes. Moitísimas grazas. Pois é unha boa pregunta. O primeiro que hai que facer é que ter claro é querer estar ao servicio dos demais e querer axudar ao que tes ao lado.
principalmente empezando por aí, e cada vez o que tes ao lado convírtese nos que tes ao lado, despois os teus veciños, despois os da parroquia do lado, e ao final acabas querendo axudar un pouco pois a toda a túa vila e a todos os teus veciños e veciñas. Ten momentos moi gratificantes, a verdad. Bueno, xa ve que hai competencia no futuro, porque os alumnos e alumnas de primeiro de primaria apuntan maneiras xa de pequenos. E comunícannos no control técnico da emisora que entra xa unha nova chamada. Adiante. Bo día, señor alcalde. Somos o alumnado de cuarto de primaria e gustaríanos saber que o que máis e o que menos te gusta do teu traballo. Moitas grazas. O que máis me gusta e o que menos me gusta de ser alcalde? Pois a verdade é que tendes razón, que tendes bo futuro nesto da comunicación. Vamos a ver, o que máis me gusta, un pouco o que dicía antes, non? O que máis me gusta é cando chegas á casa á noite despois dunha xornada de traballo, recordar ou pensar en que puideches facer algo bo polos teus veciños e veciñas que o precisan. Cando colaboras ou cando axudas en moitísimas cousas que podemos facer e que temos a obriga de facer. E o que menos me gusta, pois creo que non estamos nun medio ni nunha hora na que podamos falar do que non me gusta. Eu creo que son máis partidario de quedarme cas cousas positivas que das negativas e temos que pensar así. Recomendo-vos que así o fagades no futuro para todo o que fagades daqui en diante. Que interesante, lembramos aos nosos ointes que estamos a conversar con don Jacobo Pérez, alcalde de Caldas de Reis, aquí en Radio Clementina. E temos a nosa audiencia moi interesada en coñecer o seu alcalde. Sí, temos un montón de chamadas á nosa emisora, así que imos dar paso á seguinte, que xa está preparada. Bos días, somos a clase de sexto de primaria. Queríamos saber se cando eras pequeno querías ser alcalde. Moitas grazas. Pois a verdade é que non. Nin quería, nin non quería, é dicir, descoñecía posiblemente cando era da vosa idade o que eran as funcións e o traballo de ser alcalde. Eu sempre digo, podo ter a sorte de dicir que eu cando era pequeno o que quería era ter a vida casi que teño agora, non? Vivir onde vivo, vivir ca miña familia, pero poderme permitir o luxo de vivir nun sitio como o que vivo, na miña casa de toda a vida. E digamos que o traballo é circunstancial, é o que me permite ter a calidade de vida que teño. Bueno, tuve a suerte, penso, de que cando era pequeno, máis que centrarme no que quería ser, era en como quería ser. Tuve a suerte de que, de momento, está sendo así. Que curioso todo o que estamos a escoitar esta mañá. Continuamos de seguido aquí, en Radio Clementina. Continuamos en micro aberto con don Jacobo Pérez neste Día Internacional da Radio, cun programa moi especial feito polos nosos e as nosas ointes. Prepárese, señor alcalde, porque temos xa unha nova chamada á antena. Somos Uxía, Sara e Izan, de Educación Infantil. Queremos preguntarche, cando eras neno, cal era o teu disfraz favorito? O meu disfraz favorito, hoxe en día, o de pirata. Sen dúbida ninguna. Jack Sparrow. Sabe que aos nosos e as nosas radiointes lles interesa todo sobre vostede. Damos paso a unha nova chamada. Bo día, señor alcalde. Somos os nenos e nenas de segundo de primaria e gustaríanos saber a cantos lugares viaxou. Pois non fui moi viaxeiro na miña vida, a verdade. Pero, bueno, de algún que outro sí que fixen. Fixen viaxes por España, prácticamente por toda España. Depois algún viaxe ao estranxeiro, pero moi puntual. Italia principalmente, en algún cruceiro, Francia, no sur de Francia tamén. Que interesante. Temos unha nova chamada xa, Víctor. Pois sí, porque os teléfonos da emisora non paran de soar. Adiante cunha nova chamada. Bo día, alcalde. Somos o alumnado de terceiro de primaria. Que é o máis importante que debe ter en conta un alcalde cando toma unha decisión?
Pois o máis importante que ten en conta un alcalde cando toma unha decisión. No meu caso, sempre tratar de buscar a mellora para o maior número de persoas. Ao final, ás veces, dás a circunstancia de que cando tes que tomar unha decisión, a uns beneficias e a outros perxudícalos ou nos beneficias tan inmediatamente, tes que poñer na balanza o número de persoas ás que estás axudando. Como se atopa, señor alcalde? Está disfrutando do programa de hoxe? A verdade é que moito. Non contaba eu con que foran preguntas tan interesantes, pero a verdade é que é unha gozada poder estar aquí no estudio José Hermida da Radio Clementina. Pois continuamos porque non paran de chegar chamadas ao noso estudio José Hermida de Radio Clementina. Adiante coa seguinte pregunta. Son Xela, son Breu. Queremos preguntarlle a música te gusta. A ver, eu tamén creo que en algunhas preguntas ides a coller, A música que me gusta, a ver, eu son unha persona, tendo un referente como tendes neste colexio de música, a ver se non me meto nun charco. Eu creo que hai música para todos os momentos, é dicir, podes ter momentos de máis relaxación, que queres unha música un pouquiño máis pausada, momentos de sair, de disfrutar cos amigos, que agora está en auxe, como todos sabedes, a música urbana, que tamén escoito, evidentemente, pero eu sigo tendo ese punto de interés persoal e de que me gusta cando estou solo, cando estou con tranquilidade, a música galega que é nosa e que temos que atendela, potenciala e, sobre todo, desfrutala. Pero que curiosos son os nosos e as nosas ointes. Queren saber todo do noso convidado de hoxe. Pois sí, pero o tempo acábase. Temos que dar paso xa á derradeira chamada do programa de hoxe. Adiante con ela. Bos días, son Lucía, representante de Quinto, e gustaríanos saber cal é a túa principal proposta para mellorar o Concello de Caldas. Grazas. Ui, destacar unha sola. Pois a miña principal proposta é tratar de que... É que unha sola é moi difícil, chicos? Pero, bueno, vamos a intentar resumir moitas nunha sola. Facer que cada caldense, de aquí de San Clemente, de Arcos, de Sallar, de Godos, de Bemil, de Carracedo, de San Andrés ou de Santa María, e tamén os de Santo Tomás, do casco urbano, se sintan orgullosos de ser de Caldas. Se conseguimos eso, conseguiremos o que queremos. Señor alcalde, foi todo un placer poder conversar hoxe con vostede neste día tan especial para nós. Xa sabe que ten as portas da nosa emisora abertas para voltar cando vostede queira e compartir connosco un novo tempo de radio. Moitas grazas por acompañarnos esta mañá. As gracias teño las que darei a todos vós. Espero que sigades con este fermosísimo traballo que estades a facer. Darvos a noraboa unha vez máis, ademais agora públicamente. Creo que é a primeira vez que vimos a facer unha cousa destas e estaría encantado de volver cando vos teñades oportunidade de volver a atenderme. E a todos e todas os nosos ointes, moitas gracias por ter participado esta mañá neste programa tan especial, no día que se celebra a creación da radio. Moitas grazas por esas preguntas tan creativas e feitas con tanta ilusión. E xa sabedes, escoitámonos moi pronto de novo, aquí, en Radio Clementina, a túa radio na túa escola.